fixemos o anuncio de que voltamos, pero agora é o momento de darlle forma e benvida ao novo proxecto. A Vida Branquiazul volve 15 anos despois. É un proxecto que naceu en 2011, de feito foi na temporada 2011-2012, eu daquelas tiña 16 ternos aniños. Foi o meu blog personal durante moitos anos, cando estaba na universidade transformei nun WordPress, de feito ides ter aquí pois o que foi a primeira imaxe de cada etapa. Foron moitos anos nos que lle puxen moito cariño e moito empeño sen ver un can, sen ver nada. E aquí entra como fai 3 anos, antes incluso de que comezásemos Barro e Gloria, a conversación era se podíamos facer... No, a conversación era Javier, temos que facer isto. O problema Dificultades técnicas. e traballaba para o Depor, non se podía. Digamos que non se podía porque me recomendaron que non o fixera. Básicamente porque, tamén é verdad, non nos metíamos tampouco en ningún tipo de problema nin de lea. O caso, agora que xa non traballo para o Depor, estivemos toda a pasada temporada falando de facer este cambio. Con isto, que vai pasar? Barro e Gloria como tal morre, deixa de existir como tal como canal. Sí que vai seguir existindo contido de fútbol inglés cando sucedan cousas moi exageradas na miña canle persoal, é dicir, no meu canal de Instagram vanse seguir vendo cousas de Barro e Gloria. E aquí a gran conversa é para TikTok temos a conta de Barro e Gloria, vamos deixar que a xente decida así, literal. A democracia non vale para nada, xa che dixo agora, non? Entón que? Eliminamos? A Vida Branquiazul. Bueno, pois xa está. Eso queda para cousas como ganou a Liga o Sunderland, ya está. Prefirme a conta de entón facémola cambiada. Claro. Vale, pois xa está. Despois deste pequeno paréntese, imos falar do que vai ser o proxecto. Idea pola que dunha puñetera vez... Fala ben, hostia. Non seas maleducado, coño! Carallo. Comprometémonos a facer Cousas. o seguinte dende xa. Vídeo mínimo a semana. Espera, non prometas cousas. Facemos o seguinte. Haré lo posible lo imposible si acaso es posible. Y lo imposible de lo posible haré lo que haya la posibilidad. O tema vai ser que, en principio, van nacer 4 seccións, se non me trabuco, non? Como as ovellas. 4 seccións teñoas aquí anotadas, Están to guapas, que unha pensou na Zulai. As seccións van ser dúas son recuperadas precisamente de o anterior blog meu, e máis da páxina de La Vida Branquiazul, un remaster, que son o Analizando A, vamos seguilo mantendo, neste caso en formato vertical para redes, porque creemos que é moito máis rápido, non hai que poñerse a facer aquí vídeos de 20 e pico minutos son vídeos de falando de táctica, cando podemos dicir máis ou menos os últimos enfrontamentos contra un rival que toque, anécdotas varias, pois pasou isto nun partido contra este rival, cousas así. A seguinte sección, que xa en nada vai ter o primeiro vídeo tamén en formato vertical, van ser os de un en un, é dicir, presentacións individuais de cada fichaxe do Deportivo da Coruña. Logo o que podemos facer tamén é, pois, cando chegue o momento de saber, pois mira, anuncia Ximo Navarro, Dios non queira, que se retira. Pois facer un vídeo de un en un falando do que fixo Ximo Navarro co Deportivo da Coruña, por exemplo. Ademais destas cousas, vai haber cada 15 días durante o período vacacional, é dicir, período de fichaxes, análise de mercado, que se vai chamar de fichaxes. Somos máis básicos que a punta dun libro. Non, somos xente con justo. Co justo polo de fichaxes. E, por último, cando sexan paróns de seleccións, que está todo guapo, este te mola que flipes, imos facer un lembrade, que van ser, pois, xogadores
ou Empadas, momentos como, por exemplo, podemos dar un caso, semis falar da etapa de Lotina ou falar da etapa Caparrós, Copa de Caparrós, que non se acorda nin que foron dúas, ou falar de a cousas, temporada 97. falar de cousas que non se teñen en conta no deportivismo básico, pero que están aí e que nunca poñemos en ou a valor. fichaxe de... Tamén. Estas van ser as 4 principais seccións, como dicimos, 2 van ser en formato vertical, 2 van ser para vídeos, creo que con iso está ben, e intentaremos meter, aínda por riba un pouco de diversión, aquí intentaremos meter algún colega polo medio, que xa diremos que son xa pero a intención... pero hai unha intención de que cando non haxa partidos, de poder meter este tipo Isto de... é como a fichaje de Dimitri Colú, faltan os flecos. Logo, non podemos prometer nada, pero é posible que durante o verán algún dos partidos de pretemporada ou incluso dos primeiros de liga fagamos narración en directo, sen imaxe, obviamente, porque non podemos poñer as imaxes dos partidos porque non temos dereitos, e aquí para retransmisións podenos dar un ben forte, entón, pois, o dito, imos mirar se podemos facer algún amigable, pois, narralo nós, estarnos vendo o partido e facer nosa narración. Que ademais sería a primeira vez que o facemos entre comillas, porque outra foi o de Sunderland, pero máis que unha narración, foi unha tolemia, foron 2 tolos comentando un partido de fútbol inglés. E co spoiler. Ai, O día do Coventry foi o espailazo. Caente climático. Que máis? Bueno, en principio iso. E tamén, aquí, dende aquí, imos dar as gracias a un amigo, porque esta parte voucha deixar a ti como todo o que a imaxe corporativa, vámoslo dicir así, é profesional. Nada de ella. Como sabemos antes, a imaxe estaba feita por Javier en base a IA. Estuvo feita así, a mí nunca me gostou. Non un pouco porque, bueno, cho que hai, pero non ten alma. Foi algo temporal e é feo. O que eu lle pedín tamén en parte do canal, da Canley, son de Fisterra, é de que a imaxe a faja unha persona que entenda de diseño, sexa a persona que xa se diseño ou que está estudiando. E ya pedimos a un moi bo amigo meu, un dos meus amigos, que Tomé Xesto, como queras chamalo, o argentino gallego. Pedimoslle unhas bases moi claras, que era... Voy a deixar ver agora, pero que teñen toque así vintage, porque nos gustaban moito uns edits que había en Insta dun pavo que facía con revistas da Premier, era Barclays de Thierry Henry, e esa estética en plan como así 2000era, moi FIFA Street. Mais que, é que incluso non é noventera, é 2000era. É moi época do FIFA. É FIFA Street, FIFA 2004. Vos ves a prova FIFA 2004 que está Ronaldinho, no, está Thierry Henry. Sí, Thierry Henry, Ronaldinho e máis Davis. Edgar Davids. E esa é a estética, eso é o que queremos evocar. Que é importante, é precioso, encantounos, a verdad, nos flipa o como quedou. E aquí imos explicar o porqué dos elementos que aparecen precisamente no novo logo, na nova imaxe corporativa como dicimos. En todo caso, vamos a deixar aquí o @ de Tomás, por se alguén o velle cadra e quere mirar de facer algo, porque fixo un traballo increíble. E recordade, se podedes, por favor, contratar unha persona, pagade que son 20, 30, 40 euros, que non é nada, que gastades eso nunha fin de semana de copas. É un diseño con alma, con cariño, é precioso, porque a verdade é que é precioso. E agora pasamos á explicación do que queríamos e que precisamente Tomás plasmou de xeito perfecto. De cando eu o creei, La vida es blanquiazul, daquela o proxecto era en castelán, agora vai ser, que non o dixemos, vai ser íntegramente en galego. Vai ser íntegramente en galego. Como gallego normativo con geada. O punto é que eu, cando foi o tema de empezar a facer logos e demais, eu empezaba xusto na universidade, moito trasteo de Photoshop. A imaxe bella é a que ata agora estaba en Instagram, que é ese círculo cunha bandeira dentro e as iniciais de La vida es blanquiazul, en sentido contrario ás aguxas do reloxo, unha señalando cada... Sos argentino ahora. Sos argentino. As aguxas. Unha sinalando as vocais, bueno, as vocais, as iniciais, como se fose unha brúxula. Sí. Era un deseño super primitivo, eu daquelas tiña 18, 19 anos, non estaba mal. Joder, que trastear, pa min. E agora,
o que queríamos era precisamente representar esa vida en branquiazul. Como interpretei eu que o mellor reflexo dunha vida branquiazul? O primeiro, O pasado malo presente. representando o que leva estando aí toda a vida, a Torre de Maratón. Como faro central. Para min, a Torre de Maratón, e creo que para todos os deportivistas, é case que o punto de peregrinaxe, porque cando imos a Riazor, todos ao final, da igual onde vayas, da igual no punto do estadio no que estés, sempre está presente a Torre de Maratón. En pabellón sempre miramos pa ela. Se estás en pabellón, miras pa ela. Se estás en tribuna ou en preferencia, ates tamén a tiro. E se estás en Maratón, pasas por ela. A parte a distinción de estadio. Creo, aínda por riba, que cando vamos facer este momento, que cando cumple o clube 120 anos de historia, e nos que sempre estivo presente a Torre de Maratón dun xeito ou do outro, creo que tiña que estar sí ou sí. Segundo punto, Arsenio Iglesias. Non hai moito máis que dicir do Bruxo de Arteixo, porque basicamente creo que a maior representación de barro e de gloria do conxunto deportivista na súa historia. Estamos a falar dun tío que foi xogador do Depor moitos anos na segunda... Dun señor. Dunha lenda. Vale. Dunha lenda que estivo anos de xogador, anos de entrenador, anos incluso formando parte da secretaría técnica, porque en algúns momentos estivo incluso como parte do organigrama do clube sen ser adestrador, e que acabou volvendo no punto máis baixo case que da historia do Depor, acabou salvando o equipo, cuanto sufrimos Martín, e acabou levándonos ao que logo acabou sendo Super Depor, porque literalmente antes da Copa case nos dá xa unha liga. Creo que ademais a imaxe que escollín, creo que case a imaxe ou das imaxes máis representativas de Arsenio. É algo que se ve sin silueta, en sombra, reconócelo. E logo, a ver a xente que me diga que fai este tío no logo, Davo tiña que estar como representación do barro e da gloria máis recente. Estamos a falar da celebración, que ademais é que o busquei, é a celebración do gol en Barcelona. É dicir, o punto máis baixo, e póñense meus pelos de punta, da historia do clube, porque nunca, endexamais, o Deportivo da Coruña estivera para sair de postos de descenso de segunda B. E máis, para nós, é o noso gol de Vicente. De feito, eu vou dicir máis. Non se lle dá valor, vai ser máis importante o gol de Davo que o gol de Vicente. Sendo o gol de Vicente histórico, porque era nunha última xornada, se non marcabas ese gol, íase todo o carallo, pero o gol de Davo, no que a historia recente, foi o que cambiou todo. Porque a partir de aí estamos en segunda, primeiro, manteste en segunda, ascendes en segunda e volves a primeira. Como estamos volvendo, madre mía. E como estamos volvendo. Porque a día de hoxe xa... Por iso, creo que pola miña parte, polo menos, é un xeito tamén de darlle un punto moi importante de que ao lado dunha figura como é a de Arsenio, tamén hai que valorar ás veces as figuras que parecen que non, que parecen que están aí porque sí, pero que se non estaban nese momento exacto, no momento exacto, no partido exacto, non estaban. Porque ao final todo o mundo se vai acordar de Jeremai, de Lucas, de Mario Soriano, e de Davo, xente, pero... É como a xeración de meu pai e a do teu, que sempre fala do gol de Vicente. Sempre falan dese gol de Vicente, do mesmo gol, do mesmo xeito que falan do gol de Stojadinovic. É que é o que ten. É como, non sei, é como darlle... Punto aparte, tamén quería meter eu nesa silueta, si a meter tamén a celebración do gol de Donato. Pero pareceume que xa era demasiado. Entón, estades vendo xa o que a nova imaxe de A vida é branquiazul. Espero que vos guste moitísimo, a nos encántanos, obviamente ten que pasar porque nos gusta a nos, pero tamén queremos que sexa recíproco coa xente que nos vai a ver. E de xente o chula que está, porque está moi chula, porque está chulísima. E por último, olvidáseme algo. Sí, hai xa 2 vídeos preparados. No forno? Preparados. Está no forno. Non están ni no forno, é que están para sair quentiños. Están a baño María. Están para sair quentiños. Unha vez se subamos este vídeo, e deste vídeo
para esta fin de semana, Para que aí... para o venres, Que aparte ben fresquiño esta semana. para o por venres e o luns. O sea, a idea de momento de ter, como dicimos, un vídeo máis o que veña, porque recordemos, para a semana xa vai ser mediados de xullo, xa imos facer o Sí. primeiro resumo de... Eso. A idea é que de mitad a de mes hasta acaba a pretempada, incluído o último día de fichaxes, que a ver se podemos organizar algo guai, está por ver aínda, depende dos nosos horarios. E a todo isto, hai pendente unha cousa, non vamos desvelar nada desta así que non, Non sei ni eu. pero hai unha cousiña que temos, bueno, máis que nada que estou empezando a cociñar eu, que poden ser charlas Metelle perixila. charlas moi sustanciosas. Charlas moi sustanciosas. Contando uns contos con... Imos contar uns contos. De contos. Bueno, Isto me acabo de inventar agora. teño pendente, isto sí que, sí que sabes por onde tal, teño que falar con certa persoa que entrevistei o ano pasado para ese contacto, Con Bebeto. para ese contacto que falamos de que podía pasarme. Ah, sí, que en ti xa sabes. Así Exactamente. chamaban a Voldemort na Jalleja. Nada Pero máis, sí falamos de vídeo cortiño para explicar isto. Imos deixarvos abaixo a partires deste vídeo sempre as... A partires. Bueno, xa empezamos. Partires é para verbos, hostia. Non existe partires como... Podes facelo en voz alta que non pasa nada. A ver, por favor, tamén yo dixo o Depor porque o pon moitas veces. Sí. A partires non existe como locución adverbial, por favor. Eu que ten ter un filólogo no Partires grupo. é verbo, é a partir. Punto. Joder. Bueno, pois, o dito. A partir de agora, abaixo, as redes. Miña, deste señor, que tes que poñerte as pilas. É E o sabes, e o sabes. Eu son un cromañón. Sí, pero é que tes que poñerte as pilas. Ah, E máis, como hicimos, as contas de Instagram, de TikTok e o Spotify. Porque sí, o Spotify de Barro e Gloria, caput. Aí vai quedar, aí vai Un quedar. saludo a miña nai e meu pai, que se van rir de min este fin de semana. Por suposto. Ah, e tamén o arroba de tamén. Sí, obviamente. Nada, creo que con isto xa está todo. Esperemos que vos guste este novo proxecto, Vai vos gustar. que máis que novo é un renacemento. É un remake ben feito, con experiencia e con máis cariño É todo, e é con todo. máis e con moito máis fulmar aí encima, que tamén se nota bastante. E con máis experiencia na hora de saber que tipo de contido gusta, que tipo de contido pois se pode tirar máis del nalgún Eu momento. falo cuns decibelios máis os que falaba fai un ano. Fai dous tamén. E tres. E nada máis. Desfrutade, cargade as pilas, porque nós tamén temos que cargalas ben. E que Dios reparta a suerte. E forza Depor.